Moitísimas grazas por asistir a esta rolda de prensa na que temos por obxecto facer unha valoración do que foi o exercicio político do 2024 e cales van a ser as liñas políticas e obxectivos que nos marcamos de cara ao ano 2025. O primeiro que quería decir respecto de este pasado ano 2024 que desde o punto de vista do Goberno facemos unha valoración moi positiva respecto á acción de goberno levada a cabo na que se acadaron moitísimos dos obxectivos que tínhamos previstos para este ano, así como se asentaron as bases de todas aquelas previsións que en principio temos previsto desenvolver para o ano 2025. Por tanto, decir que este ano 2024 caracterizouse por ser un ano de intenso traballo e xestión de acción política por parte de todos os concelleiros e concelleiras e o que ven a amosar o compromiso que ten este goberno con todos os veciños e veciñas de Ames. Un ano, por tanto, no que se consolidaron e se avanzou moito no que foi a mellora dos servizos e infraestructuras do Concello e, como xa dixemos noutras rodas de prensa de valoración política que fixemos de diferentes exercicios, sin comprometer en ningún caso todas aquelas políticas sociais ou económicas ou de emprego que viñeron caracterizando a acción política ao longo dos últimos anos dun goberno de progreso. Isto o levamos así a cabo porque Ames é un concello en continuo crecemento que ben consolidado, ben avalado precisamente por estas políticas que se veron impulsando desde o goberno e que, por tanto, continuamos nunha dinámica de progresión. Lóxicamente, unha progresión que veu dada, se vemos manifestando os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, de que somos un dos concellos que máis medra da Comunidade Autónoma e, ademais, que seguimos a consolidar o feito de ser o concello máis novo de Galicia. Por tanto, isto ten que ser a dinámica que nos ten que orientar no futuro e a dinámica que vamos a seguir. Por tanto, un crecemento que facemos dunha forma equilibrada, entendendo este equilibrio con a capacidade que creo que temos por parte do Goberno de dar resposta ás máis diversas necesidades que ten a veciñanza e, ademais, de que nos consolide tamén como un concello de servizos do máis variado e, ademais, que teña un amplo abano de prestación a todos os veciños e veciñas. Servizos de educación, servizos de conciliación, servizos deportivos, servizos medioambientais, servizos desde o punto de vista do cultura e esparexemento que, por tanto, eso fai que sexamos un concello de referencia en toda a comunidade autónoma. Por tanto, un crecemento equilibrado e que, ademais, de cara ao futuro, queremos manter en base a tres premisas. O primeiro, da vivenda. Foi este tamén un compromiso que adquirido por este goberno nas últimas eleccións de 23, tendo en conta que unha das maiores necesidades que se atopa ahora mesmo a toda a veciñanza, non só de Ames, sino no conxunto de Galicia, por escaseza que hai tanto de vivenda en réxime de aluguer como en réxime de propiedade, avanzar na consolidación e creación de emprego, que nos consolide, como decía, nese concello que medra, e seguir avanzando nesa calidade de vida que ven caracterizado polos servizos que temos nese concello. Este vai a ser o noso compromiso cara a 25, foi o que consolidamos de cara a 24 e creo que iso vai a ser a acción de goberno que vamos a levar a cabo ao longo do vindeiro ano. Isto non só unha valoración que fagamos de formas obxectivas, sino que ven avalado polos propios datos e por a propia acción política que temos. Vales a ter aquí reflexado todas aquelas actuacións novas que se levaron nos diferentes meses do ano 2024 e que, a continuación, non me vou estender máis, que van a ser os meus compañeiras e compañeiros de goberno das diferentes áreas de xestión que van a dando conta destas actuacións. Por a miña parte, en principio, nada máis. Bo día a todos e a todas. Desde a Concellería de Deportes e Promoción da Saúde, seguimos con todas aquelas actividades que xa se engloban no noso programa anual de actividades e este ano, como novidade, tuvemos o primeiro cross por remudas, así como o cross escolar o mes pasado, no que máis de 2.000 rapaces e rapazas de centros educativos estiveron no circuito que temos en Aldea Nova. E, como novidade así para os eventos de Nadal, tuvemos a primeira Gladiator Kids na zona deportiva do Milladoiro, que a verdade, tuvo moita
moi boa acollida e as 250 plazas pois se agotaron. Seguimos coas andainas saudables que saen todos os xoves dos centros de saúde pois para fomentar os bons hábitos de vida e, bueno, pois tamén conciliar e facer grupo os xoves e, bueno, pois así tamén coñecer o noso concello todos os xoves aquí na contorna do noso concello. Os sábados, unha vez ao mes, saímos a facer unhas rutas un pouco máis longas, que suelen ter unha duración aproximadamente de 3 horas ou así, con unha kilometraxe de 15 kilómetros, e estamos facendo agora mesmo o camiño de Fisterra-Muxía. Son 50 plazas que tamén se agotan e a verdade que teñen moi boa acollida. O ano 2024 foi o ano da saúde mental. Puxamos en marcha o plan de saúde mental, onde se tenta, tanto a través das actividades que temos como dos foros que fixemos, poñer, facer visible pois eses problemas que pode ter a veciñanza de Ames e que debidos á pandemia pois que se marcaron máis. Desde o Concello de Ames temos varias accións, pois como pode ser o plan de saúde antitabáquica, como pode ser a UNE, que é a Unidade de Atencións Emocionais, eses grupos de traballo para as persoas maiores, donde pretendemos que sexan puntos de encontro e darlle posibles solucións e escoita aos veciños e veciñas de Ames. Seguimos traballando tamén no complexo deportivo do Milladoiro, todos sabemos que é unha demanda da veciñanza dese núcleo dende hai moitísimos anos e seguimos traballando para poder sacar en breve pois a licitación dese complexo deportivo que marcará un antes e un despois no núcleo de o Milladoiro. Nos orzamentos do ano pasado, que foron os máis altos da historia, con 32,5 millóns de euros, aprobamos unha nova liña de subvencións que foi destinada para os deportistas de base. Como ben sabedes, desde o Concello de Ames apoiamos o deporte de base coas nosas escolas deportivas. De feito, foi un recoñecemento que recibimos en decembro co Premio a Mellor Xestión Municipal concedido por Agaxede, que recollemos en Carballo o pasado mes de decembro. E, bueno, pois que nos honra, porque, bueno, son as cousas do traballo ben feito. Como ben dicía, sacamos unha liña de subvención dotadas de 10.000 euros, na que concorreron varios deportistas empadronados no Concello de Ames. Ao final concedéronse 17 bolsas e con un importe máximo de 700 euros. Bos días a todos e a todas. Como sempre, a formación e o emprego é unha prioridade para este goberno. Dun total de 100 participantes no programa integrado de Ames e Brión 2023-2024 rexístrase unha inserción do 50%. A verdade é que é unha inserción alta porque normalmente ponse un límite do 40% e a Concellería e o Concello de Ames sempre superamos ese tanto por cen. Por outra banda, o Obradoiro de Emprego Renova 6 certificou a profesionalidade de 20 persoas dos concellos tamén de Ames e de Brión para montaxe e mantenimento de instalacións solares fotovoltaicas. Temos que destacar no 2024 o Ames Up Lab, en colaboración ca Diputación da Coruña, que fixo posible que Ames se situase aínda máis ao centro das potencias das audiovisuais galegas. Esta aceleradora de proxectos audiovisuais, na cal se presentaron 42 proxectos inicialmente, dos cales 15 proxectos se beneficiaron dun programa formativo de 138 horas de duración adaptado ás súas necesidades. Finalmente, premiáronse a 7 proxectos con 10.000 euros cada un. Ames volveu a renovar tamén na Red Impulso como cidade da ciencia e da innovación. Seguimos organizando o evento Innovames,
que é unha feira de innovación que acolle as universidades galegas, centros educativos e empresas punteiras en Ames. Tamén o Coworking A Proa bateu récords de ocupación entre emprendedores e co programa Ames Art Lab. No 2024 chegou a contar cunha ocupación de 38 proxectos ao longo do ano. Actualmente existe unha ocupación de 21 postos con 15 proxectos activos e seguimos recibindo solicitudes para novas entradas. Durante este ano puxemos en marcha o regulamento e en breve será licitada a xestión do espazo. Tamén tivemos os bonos consumo que volveron a ser un éxito. 150 empresas colaboraron nesta edición cun total de 3.281 bonos descargados. O Concello adicou un orzamento de 60.000 euros que foi consumido en 2 semanas na súa totalidade, deixando un volumen total de 250.000 euros de negocio. En canto á atención cidadá, rexistráronse casi 1.300 solicitudes contestadas por correo electrónico e na sede electrónica. A verdade é que en este caso teño que agradecerlle a todos os meus compañeiros porque moitas foron dudas de casi todas as concellerías. Teño que destacar que a maioría eran para obras e servicios e teño que agradecerlle ao meu compañeiro a súa brevedade en contestar e en resolver as dudas dos veciños e veciñas. Como decía o voceiro anteriormente, moito traballo que non se ve. Deste podemos destacar tamén a licitación do centro multifuncional despois de rescindir o contrato polo incumplemento dos prazos á empresa adxudicataria e a licitación do material para un novo mercado de artesanía e de produtos de proximidade que saldrá brevemente. Seguimos traballando no mercado municipal, subvencións, actividades no verán, concursos e todo no Nadal. Como digo, moito traballo que moitas veces non se ve, pero que se fai ao longo do ano. Eu, pola miña parte, quería agradecer ao Departamento de Promoción Económica porque a verdade é que foi un ano intenso de moito traballo e a verdade é que teño que agradecerlle todo o seu traballo. Bueno, pois bons días a todas e todos. Dentro do Departamento de Obras vou vos a falar de 4 puntos que eu creo que foron os máis importantes deste ano 24. O primeiro deles é a posta en funcionamento da EPEL, da Empresa Pública de Auga, unha empresa pública que empezou con un presuposto de máis de 1.300.000 euros, donde se subrogaron 17 persoas para esta empresa pública, donde xa se fixo un proceso selectivo donde saleu a contratación deste caso dunha xerente e onde xa están publicadas as bases para a contratación do que vai a ser o próximo ou próxima xefe de servicio. En un principio era unha aposta moi forte xa empezaron no mandato pasado, pero deste goberno para poñela en funcionamento e o pasado 1 de abril xa empezou a funcionar. Fixemos todo desde o departamento, desde os técnicos, desde este goberno, para que os nosos veciños non notaran moito este cambio de servicio de empresa pública, de empresa privada a empresa pública, e ahora mesmo está todo funcionando con normalidade. Gustaríame destacar un obxectivo claro que ten esta empresa, que é revertir os beneficios que antes era para unha empresa pública, antes era para unha empresa privada, agora para a empresa pública, e revertir os beneficios no propio Concello en obras necesarias ou en calquer tipo de servicio vinculado ao ciclo integral da auga. Mais ou menos calcúlase que os beneficios poden ser anuais entre 300 e 500.000 euros. Hai ese abanico amplio porque vamos a ver como termina o primeiro ano e sobre todo este segundo que empeza da empresa pública, é reinvertilo no propio Concello.
O segundo punto moi importante foi un PERTE que se concedeu ao Concello de Ames. O PERTE é unha subvención para o ciclo integral da auga. O Concello solicitou máis de 1.300.000 euros e concederonlle máis de 1.100.000. En total, con este PERTE vanse facer 58 proxectos. Mais ou menos, para resumirmos un pouco de que van estes proxectos, trátase todos en modernización e digitalización das redes de auga, plans directores para a detención e reducción de infiltracións, porque temos detectados que tanto nas líneas de pluviais como nas líneas de fecais hai mezcla de aguas limpias e aguas sucias, e vamos a facer plans directores para intentar detectar e subsanar no mellor posible estas infiltracións, e tamén para a xestión máis eficiente do ciclo da auga. Neste ano 25 que ven, xa sei que temos que falar do 24, pero para que teñades datos, temos que licitar máis ou menos 1 millón de euros, concretamente máis de 900.000 euros, dos cales van a ser subvencionables 727, e xa fixemos a solicitud do anticipo desta subvención. En canto a obras, que é a outra terceira línea que levo desde o departamento, concretamente licitáronse máis de 5 millóns de euros, deles foron máis de 3 millóns de euros en obras, en servicios 2 millóns, en suministros casi 200.000 euros. Destacar que no POS-24, no Plan Único 24, máis no Complementario 24, metimos 11 actuacións, das cales 9 xa están licitadas. Quédanos por licitar, en concreto, o arranxo do tellado da Escola de Música por uns problemas de proxecto que tuvemos que modificar, xa está presentado, xa está aprobado, e creo que máis ou menos en 15 días sacaremos a licitación. E a obra dunha senda de Carballo a Ponte Maceira, por falta dos permisos de patrimonio que ainda non chegaron, no momento que os teñamos, pois tamén a licitaremos. A parte destas obras, licitamos a obra de Lens, donde leva pluviales, fecales e tuberías de impulsión, moi importante para poder dar auga ao norte do Concello. Esta obra foi licitada contratada en máis de 700.000 euros. Obras de pluviales e alcantarillado en Loureiros, a línea de media tensión no Colexio de Bentín, outra obra que era moi necesaria para que o novo colexio pudera empezar as obras, por mala sorte ou polo que sexa, agora hai un retraso neste inicio, pero bueno, a nosa parte de obra está feita, está a parcela a disposición, e cunha línea de media tensión aérea que existía, que xa non está, agora está soterrada, xa non é un impedimento para que se poida facer este novo colexio. Licitouse tamén unha obra de seguridade viaria no polígono Novo Milladoiro, executada, xa a industria pasou a revisión e xa está aprobada, e os camiños do Agader, onde metimos camiños de varios puntos do Concello, de varias parroquias, que xa tamén está executada. E por último, gustaríame falar un pouquiño, poñer en valor a obra de humanización da Nacional 550. Unha obra moi deseada, moi solicitada por este goberno e por gobernos de legislaturas anteriores, que para nós vai ser a obra máis importante que se vai, ou unha das obras máis importantes que se vai efectuar no Milladoiro, que vai a servir para unir do que tanto a xente do Milladoiro, os vecinos do Milladoiro din que está o Milladoiro separado. Esta obra vai valer para unir e para unificar este Milladoiro, obra que empezou en setembro con máis de 4 millóns de euros de presuposto. Bueno, hola, bo día a todos e a todas. Bueno, falarvos dende a miña Consellería de Benestar Social, Igualdade e Voluntariado, pois no 2024 seguimos traballando pois nos diferentes programas que xa temos no noso Concello e intentando unha mellora e seguindo nas axudas os diferentes colectivos que temos aquí no Concello e que van diferentes programas hacia eles dirixidos. Bueno, falarvos un pouco do que é o noso programa dos maiores, que sabemos que cada ano o noso programa Mesán vai subindo en usuarios
as nosas xornadas que teñen tan boa acollida, que fan unha labor de tanto educacional como de valoración do que son o 25N, programas que melloran a vida das persoas que temos no Concello con certas discapacidades, tanto maiores como mozos e mozas, asociacións sin ánimo de lucro que se veñen beneficiadas polas nosas axudas que temos e os nosos orzamentos que temos hacia eles para unha mellora na súa dinámica de traballo. As nosas familias numerosas que o ano pasado se beneficiaron 70 das nosas familias do Concello que teñen o título expedido pola Xunta de Galicia. E despois, falarvos tamén un pouco do que foi a evolución do programa postsocial o ano pasado, que se amplían no noso programa de xantar na casa, pois de 20 plazas que viñamos tendo pasan a 35 e que seguimos traballando no aumento delas, xa que hai unha alta demanda dende o departamento e que se necesita para que a calidade de vida de certa xente que necesita este servicio mellore. Seguimos coas vivendas baleiras, ao redor de 30 vivendas xa están adjudicadas, dun total de 68 que temos no banco de vivenda, co cal, este ano seguiremos no 2025, seguiremos dando e axudicando esas vivendas a familias con diferentes características e familias vulnerables, e a partir de aí iniciamos tamén a finais do ano unha resolución do contrato de unha empresa que leva no noso Concello o servicio do SAF. Temos que garantir, e levábamos un tempo vendo determinadas cousas e denuncias de familias, de usuarios que nos decían que o servicio non era bo, co cal, para garantir un bo servicio, se iniciou unha resolución de contrato e se inicia unha nova licitación a principios deste ano para que ese servicio sexa un servicio de calidade. Foi un ano de traballo, 2024, colaboración, diálogo con diferentes administracións e entidades que, como vos digo, o fin é mellorar os nosos servicios, incluso en algúns deles, ampliálos. Somos o único Concello na Redonda que sacou no 2024 por primeira vez un servicio de concilia, do cal o Concello de Ames somos pioneros nos servicios de concilia, e neste caso con concilia con mozos e mozas con diversidade. Tivo unha gran acollida por parte das familias e acaba o ano coa nosa gala tamén dedicada a este colectivo, a nosa gala da diversidade, que tamén tivemos moi boa acollida. O 2025, seguiremos traballando dende o noso departamento con o noso obxectivo mellora de calidade de vida de amesáns e das amesás. Moitas gracias. Boas cantas. Bo día a todas e a todos. Nada, vou facer así un pequeno repaso das cousas máis importantes que fixemos no departamento, comezando polas comunidades enerxéticas. Se fai un ano falábamos da creación da OTC. Este ano xa o que podemos decir é que xa está funcionando. A Oficina de Transformación Comunitaria de Ames é unha realidade e en estes momentos estás elaborando, estás no proceso previo da constitución da asociación para a formación das comunidades enerxéticas ou para a formación da comunidade enerxética. Tamén están traballando e estudando
de xeito individualizado o consumo enerxético mensual e anual de cada un dos futuros membros desas comunidades enerxéticas para así asesoralos na cantidade de kilovatios recomendada para a instalación dos paneis fotovoltaicos. Por outro lado, rematamos o proceso dos pregos de condicións para levar adiante a licitación do servizo de lacería, canceira e xestión das colonias felinas, e estánse ultimando os informes xurídicos técnicos para levar adiante esta licitación e incidir en un traballo que sí que se leva un esforzo do departamento que se leva feito este ano 2024, que é en levar a cabo a correcta limpeza da biomasa das árbores prohibidas nas franxas secundarias, non? Tivemos as negociacións tanto con SEAGA para que levaran a cabo a limpeza da biomasa que lle correspondía facer a eles, esas limpezas subsidiarias que tiñan que levar a cabo, e por fin este ano, despois de 11 anos en moitos casos, pois sí que fixeron esas limpezas. Seguimos traballando e, de feito, si dades unha volta polo Concello de Ames podedes ver que hai moitas parcelas que están realizando esas limpezas e outras moitas que se levaron a cabo, como é así na carretera da Meixenda, que era unha carretera que é un vial que une Castelo coa Meixenda, e era un vial que tiña un problema, sobre todo porque non se facía, ou levaba moitos anos sin facer esa xestión da biomasa. É algo que é moi complexo de levar a cabo e que se está traballando, estamos traballando dende o departamento en colaboración coa veciñanza, sobre todo para que poidan xestionar debidamente esa zona sin tampouco crear agravios á hora de paralizar tráfico ou simplemente de xuntarse ali moitas empresas madeireiras. Polo outro lado, tamén, relacionado con este aspecto, tamén o plan de plantacións que seguimos facendo este ano acababa, ese plan de plantacións donde nas franxas secundarias, unha vez executadas correctamente, retirada esa biomasa, pois o Concello, coa veciñanza que se adhire a ese plan, o que fan é plantar estas árbores chamadas árbores bombeiras para que esa zona non quede deserta. Ahora mesmo estamos traballando na aldea de Cruxeiras e, de feito, este ano vaise facer a renovación do plan, que será o plan de plantacións do 25 ao 29. Incidir que este plan foi elixido como exemplo de boas prácticas polo Interreg europeo. Despois, tamén a aldea modelo que estamos colaborando co Agader vai a ser unha realidade. De feito, hoxe tiñase previsto que fose hoxe a entrega á empresa, que poideran xa dispoñer desas parcelas para meter ali os seus animais. A empresa gañadora é a empresa Discarlus. Eles traen un proxecto gandeiro e bueno, estivemos traballando sobre todo co Agader para ultimar tamén esa documentación que tiñan que entregar e tamén colaborar con eles na parcelación da zona, da aldea modelo. Pola parte de patrimonio, estamos reactivando o convenio Compostela Rupestre. É un convenio coa Diputación da Coruña para renovar e potenciar o Parque de Compostela Rupestre, e no caso que atañe a Ames, pois o que se vai a traballar é sobre todo en poñer en valor o patrimonio rupestre e sobre todo incidindo en dous petróglifos, que serían o de Monte Castelo e o de Peneda Negra. Despois, tamén adiantar de que cara ao ano 25 vamos a traballar xunto con unha empresa nunha investigación patrimonial, porque si é certo que nos estamos atopando que hai moito patrimonio do Concello que foi en un momento dado pois muiños ou fontes que sí que se arranxaron no seu momento, e a día de hoxe atopámonos que esas muiños e fontes son privados, son de propiedade privada. A legislación actual non permite actuar en propiedade privada, polo tanto, moitos desos muiños e fontes ou cruceiros non sabemos de quen son. Vais iniciar nalgúns deles unha investigación patrimonial para intentar en un futuro poder volver o Concello polo menos a estabilizalos e a volver a arranxalos. No rural,
Este ano o que fixemos, sobre todo, tiñamos un problema grande coas pistas de monte que aínda seguimos tendo, que era que a actuación dos madeireiros deixaban as pistas en moi mal estado. A día de hoxe reforzouse a vixianza e tamén se fixo a actualización da ordenanza municipal. O que fixo eso foi, sobre todo, tamén a día de hoxe, é dicir, en estes momentos estánse levando a cabo 3 expedientes sancionadores a 3 empresas madeireiras e, sobre todo, o que fixo eso foi, sobre todo, unha coa ordenanza había un agravio comparativo entre as empresas madeireiras que entran con eses camións, con eses tractores moi grandes e moi pesados e sobre todo o ir a buscar a leña de uso doméstico, que son esos tractores que son moito máis pequenos. Entonces aí correxiuse ese erro. As empresas madeireiras teñen que entregar unha serie de documentación, sobre todo cando entran con este tipo de maquinaria de alta tonelaxe, e despois, por último, en transparencia, que é simplemente decir que seguimos sendo o concello máis transparente de Galicia. Según o informe Intra, melloramos os resultados e seguiremos traballando en ser o concello máis transparente para as nosas veciñas e veciños. Creo que ben, non? Espera que non podo. Ai, perdón. Bo día a todos e a todas. Este ano, no que respecta á Concellería de Educación, tamén foi un ano de moito traballo. Continuaron levándose a cabo os programas dos servicios de conciliación, como Bos Días, Comedor e Tardes Divertidas, así como os lúdicos en períodos estivais. Deste xeito, axudamos a preto de 1.500 familias na conciliación, e un dos nosos obxectivos principais que marcaron este ano 2024 é que queremos seguir apostando por estes servizos. E para iso, no mes de xullo, aprobamos unha nova ordenanza destes servizos, o que vai permitir actualizar os prezos, cousa que non se facía no ano 2012. Tamén se modificaron os regulamentos das escolas infantis municipais e actualizouse o prezo público en canto ás merendas. En este ano tamén rematamos as xuntanzas no mes de decembro coa comunidade educativa, en canto á modificación do regulamento dos servicios de conciliación. Un texto, como saben, consensuado, onde se modifican prácticamente a totalidade dos puntos e que próximamente se levará a pleno. Por outra banda, séguense a facer investimentos nos centros educativos. Este ano houve un investimento de 80.000 euros que afectou a todos eles. E a día de hoxe tamén vemos prácticamente finalizadas as obras da primeira fase da cociña central, o que nos vai permitir comezar o novo curso escolar co funcionamento da mesma. Un feito que nos convirte no primeiro concello de Galicia en contar con as instalacións desta magnitude, onde se van a poder elaborar 1.500 menús sen necesidade de ter distribuídas as cociñas polos centros escolares e donde ademais se contará cunha central de lavado. Tamén resulta importante resaltar neste eido a colaboración. Na actualidade, este goberno mantén unha comunicación continua cas direccións dos centros escolares. Exemplo disto é a participación dos centros no Innova Ames, que esta concellería, en colaboración ca de Promoción Económica, leva a cabo, así como o compromiso co modo galego, programa que se leva a cabo nos centros educativos e que está blindado cun convenio ata o ano 2026. Un feito que marcou tamén este ano foi o norovirus, que afectou especialmente ao Colexio de Bentín, un incidente no que, como saben, colaborou toda a comunidade educativa e no que a Consellería de Sanidade actuou tamén con rapidez e eficacia. Por último, no que respecta xa a Consellería de Mocidade, este tamén foi un ano importante. Sacáronse adiante os clubes xuvenís, como dixo a miña compañeira Uxía García, sacouse o Club de Diversidade ca Consellería de Benestar Social, saiu adiante o regulamento da factoría, o Consello Sectorial da Xuventude e continuáronse realizando actividades para os mozos e mozas que xa se viñan facendo, como os trouleando, campamentos de verán, a xincana xove, os cursos como lingua de signos, o novidoso tamén de primeiros auxilios e monitor de tempo libre ou reforzo educativo.
No referente tamén a colaboracións, participouse este ano 2024 ca Consellería de Cultura e Festas e nos Seráns de Ames e no Millarroco. Moitas grazas. Víctor, si queres decir algo ti do tema de... Gracias. Bueno, antes de nada, gracias por asistir e gracias pola vosa paciencia tamén, porque igual se fai un pouco densa esta roda de prensa ou esta valoración da xestión do ano de goberno deste ano, deste goberno que moitos definen goberno en minoría, o cal é certo, somos un goberno en minoría, que como todo o mundo sabe somos 8 concelleiros de 11 que son a maioría absoluta, pero como poden comprobar e como comprobarán dispois, porque todo o que se dixo aquí tamén se lle vai a chegar nestas diapositivas que estamos trasladando aquí, que seguramente non estarán vendo, pero que si lle vamos a pasar despois a información a todas e a todos, un goberno en minoría que o máis importante de ser un goberno en minoría é que a cidadanía de Ames non note ou non lle afecte que sexamos un goberno en minoría. E o que temos claro, despois da xestión que estamos trasladando hoxe aquí, é que non a notan, non? Nin a nós pola rúa, nadie nos traslada, ninguén nos traslada ese problema. Co cal, lóxicamente, todos traballamos cando nos presentamos unhas eleccións para conseguir unha maioría absoluta, pero, bueno, nesta situación, e dada a decisión que tomamos fai máis dun ano de gobernar en minoría, creo que ao final os resultados están aí e ao final será a cidadanía quen acabe valorando cando toque a xestión deste goberno. Vou a Víctor ao final comentar dúas cousas que son da área de Víctor, pero que son tamén das máis importantes, e eu tiña anotadas que son das máis importantes da xestión que fixemos durante este ano, que ademais marca o que será a liña de actuación algunhas delas no ano 2025, neste ano que estamos, non? Que é o tema de vivenda, o traballo importante que se fixo desde o Departamento de Urbanismo na área no apartado de vivenda, igual que no tema de aparcamentos e no polígono de Bertamiráns. Pero algo que é moi importante, que ás veces non se, desde fora, non se aprecia o traballo que se leva feito, nin se recoñece ese traballo, non? Que durante moitos anos se estuvo reclamando por parte do persoal municipal do Concello de Ames era unha mellora na súa RPT, unha mellora que este ano, despois de moitas horas de negociación, despois de moita revisión de documentación, e, bueno, pois conseguimos que o persoal do Concello de Ames tiña unha RPT acorde aos tempos nos que están. Non se actualizaba desde que se fixo outro, que foi no ano 2007. Desde o ano 2007 non se había actualizado a RPT do Concello de Ames. Se habían ido facendo actualizacións puntuais relativas aos postos de cada unha das persoas que cambiaban de posto, pero non se había feito unha RPT global que beneficiase a todo o persoal no seu conxunto. Este ano se fixo, se trouxo a pleno, se aprobou e se aprobaron e resolveron as alegacións no último pleno deste ano, do ano pasado, perdón, pero, como dicíamos, en todas as reunións que tivemos e nos plenos, eso non é o final, eso só é un punto seguido no traballo que temos que facer de agora en diante, tamén seguir negociando, seguir falando con representantes laborais para conseguir que ese RPT sexa aínda máis moderna e máis efectiva para o traballo tanto do persoal como para que podan apreciar os veciños e as veciñas do noso concello. Gostaríame destacar tamén as da miña área, non quero que a área de cultura, normalización, axenda urbana ou a Escola Municipal de Música e turismo non queden en nada, non? A pesar de ser o alcalde, pois son as áreas que levo,
E podo dicir que AMES sempre destacou, por exemplo, por ter unha ampla actividade cultural que o importante en moitos dos casos é seguir mantendo. Se seguiu mantendo toda a actividade cultural, moita dela xa instaurada desde fai moitos tempos no noso Concello, como o Festival da Maxia, algunhas máis recentes como pode ser Cinema Miúdo, o teatro, as artes escénicas. Demos un paso máis o ano pasado, introducindo moito máis o que é o tema da danza tamén dentro das artes escénicas, apostando máis pola danza, apostando polo cine, cos ciclos de cine de versión original subtitulada, pero tamén creamos o ciclo dos monólogos, o Festival da Banea de danza que se fixo aquí en Ames e que ademais todos os bailarines de Galicia e membros de danza se xuntaron aquí no Pazo da Peregrina, ou recuperar a mostra de teatro afeccionado. E ademais, algo que para nós é moi importante é que levar tamén isto ao rural. Xa se estaban facendo seráns de Ames, pero fomos ampliando parroquias do noso Concello donde levamos estas actividades de verán e vamos a seguir facendo. E ademais tamén algo moi importante que nos beneficia por un lado as comisións de festas e tamén beneficia a todos os grupos de música tradicional ou de música que temos no Concello, que son esas que nós lle chamamos subvencións en especies, donde cada parroquia ten unha cantidad económica en función do seu número de habitantes e das festas que fai, e nós aí lle otorgamos, según o caché que teñen, os grupos de Ames, os grupos do Concello, eles piden e non se lle otorgan, e nas festas tradicionais actúan estes grupos, co cal por un lado lle damos servicio ás festas, pero por outro lado os grupos de Ames tamén actúan e cobran dentro do noso Concello. Tema da normalización, pois seguimos co apego, gale tiktokers, e o que dicía xa Carmen, que facemos en colaboración con Educación, que é o modo galego, non? Actívate, creo que é algo que se leva facendo tempo, pero que neste mandato lle demos un paso máis, que foi levando tamén e facendo un seguimento nos IES. Precisamente este ano vai a empezar tamén xa o modo galego Actívate dentro dos institutos do noso Concello. A Escola de Música fixemos este ano, fixo 20 anos, vamos a celebrar ademais no 2025 unha gala donde intentaremos xuntar a todos os mestres e mestras que houve durante estes 20 anos, igual que a unha serie de alumnos pois, que destacaron máis, que están aí, e tamén xa fixemos unha ceremonia dos 20 anos, onde ademais contamos coa presencia do concelleiro daquele momento, o primeiro tenente de alcalde, Xosé Manuel Fernández, que era do BNG, que foi o que puxo en marcha a Escola de Música naquele goberno, e xa tuvemos un acto onde tamén participou el, recoñecéndolle o seu traballo, e ademais cambiamos a identidade corporativa da Escola Municipal. E algo que é moi importante, que seguramente tampouco se lle presta moita atención, pero que é a Axenda Urbana. A Axenda Urbana, como digo sempre, é o documento estratégico que vai a marcar as liñas de desenvolvemento do noso Concello para a próxima década. Un proceso que foi participativo, onde participou toda a sociedade de Ames e todos aqueles veciños e veciñas que quixeron participar de maneira colectiva ou de maneira individual, e que desembocou ou rematou cun documento que presentamos no Pazo da Peregrina, que ademais conseguimos a implicación e a participación nese acto de Xunta de Galicia, Goberno do Estado e a Diputación da Coruña, que son os tres organismos, as tres institucións que nos van a ter que axudar tamén para poder desenvolver toda esta axenda urbana, todo este proxecto. Moi ben, iso no que respecta ás áreas. Eu tamén quero poñer as áreas que levo eu directamente, pero eu tamén quero poñer en valor a colaboración que se fai con outras administracións, porque ás veces en política se nos tacha moito de que en función do color político de cada administración as relacións son mellores ou peores. Nós teño que dicir que, tanto co Goberno do Estado temos moi boa relación, e o exemplo está na humanización que se está facendo no Milladoiro, onde se están investindo máis de 4 millóns de euros, pero tamén ca Xunta de Galicia, onde eu puden ter unha reunión co presidente da Xunta no seu momento, e con outros conselleiros, ora, pero co presidente da Xunta, e a segunda reunión que manteño desde que son alcalde con dous presidentes da Xunta distintos, primeiro con Alberto Núñez Feijóo e agora con Alfonso Rueda, e donde conseguimos o compromiso do presidente da Xunta da redacción do proxecto de ampliación da depuradora de Sisalde, do protocolo e o interés que amosou ademais o presidente pola vivenda pública e por ese protocolo que queremos asinar co Vigus no Milladoiro,
igual co impulso do polígono empresarial de Bertamiráns, onde onte ademais tuvemos unha xuntanza coa directora xeral para empezar a poñer xa as liñas para ese futuro polígono empresarial en Bertamiráns, e o compromiso tamén do mercado municipal de participar a Xunta de Galicia no investimento do mercado municipal. Igual coa Diputación da Coruña, que tamén houve ese compromiso de facer ao mercado municipal e repartido en 3 partes, Xunta de Galicia, Diputación e Concello de Ames, o Ames Lab, que xa falou aquí Ana Paz, e o acordo de transferencia da estrada da Condomiña a Bugallido, previamente coa reparación e coa arranxo dela, cunha cantidade que ronda os 2 millóns de euros, cerca de 2 millóns de euros. Pero tamén con institucións que non son administracións públicas, pero, bueno, coa Real Academia, co modo galego, que levamos facendo fai tempo, e co Arzobispado de Santiago, co reciente protocolo que firmamos para a cesión de rectorais e outro intercambio de parcelas que temos comuns que lle interesan a cada un deles. E, para ir rematando, sabedes que estou intentando ir un pouco rápido, para intentar rematando marcar os obxectivos do 2025. Os obxectivos aquí poñemos 7 obxectivos para este 2025 que englobamos casi para todo o ano, pero algúns tamén que van centrados xa no primeiro semestre do ano. Para nós, como dicía, unha das nosas liñas de traballo máis importantes é a vivenda neste mandato, o deixamos desde o principio, co cal é moi importante para nós ese protocolo, asinar canto antes ese protocolo co IGUS, porque nós, ademais, unha vez que asinemos ese protocolo, temos que facer unha tarefa de desenvolvemento de urbanización do S16, que é o suelo onde están ubicadas esas parcelas que nós lle cedemos ao IGUS, pero tamén estamos xa facendo negociacións e vendo de falar, por un lado, co Ministerio de Vivenda e coa Sareb, porque tamén aí hai unha parcela que é a propiedade da Sareb e tamén, lóxicamente, o que queremos é que se desenvolva, porque conseguiríamos aí unha bolsa de vivenda pública de en torno a 130, 140 vivendas que estarían moi ben e son moi necesarias. A consolidación do proxecto do Parque Empresarial de Bertamiráns, como dixemos onte, tuvemos unha reunión ca directora xeral donde, ademais, e co representante de Xestur, donde, bueno, trazamos as liñas de actuación e vamos a empezar desde o Departamento de Urbanismo a traballar xa na elaboración do proxecto para, bueno, pois para pedir todos os permisos e autorizacións necesarias para poder desenvolvelo canto antes. Hai outras vías que tamén nos deron que xa van pola índole privada, que son que eles denominan as PIEs, que sería se algunha empresa quer instalarse aí, pois sería moito máis rápido o procedemento, pero, bueno, nós de entrada vamos a traballar no noso, que bueno, pois conseguir ese polígono máis pegado á rotonda dos colexios, como se denomina da saída da H56, conseguir esa zona nova, facer un polígono empresarial, porque creemos que, ademais, e así temos os datos xa, de varias empresas que amosaron o seu interese pola súa ubicación, ademais. Outro dos retos, eu creo que quizá o máis importante e o máis complicado, porque non depende de nós directamente, é a captación dos fondos europeos co que este ano denominan o Plan EDIL, ben sendo o Plan EDIL ou que era a DUSI, na que estuvemos en anos anteriores, donde aí vamos a presentarnos con 4 proxectos que consideramos que son estratégicos para o noso concello. Primeiro, como lle dicía, é o mercado municipal de Bertamiráns, que non só é a construción do mercado, senón que iso vai nun proxecto moito máis amplio, onde, por un lado, estaríamos vinculando produtos de proximidade e quilómetro cero tamén para que se podan vender aí, con programas de formación e seguimento para a cidadanía que queira participar, pero tamén levamos un proxecto englobado dentro con todo isto, donde aquelas persoas que están en risco de exclusión social ou que teñen dificultade para acceder ao emprego, a intención sería comprar ou expropiar unhas parcelas próximas ao río Sar, aquí na Condomiña, para que se puderan traballar con seguimento e información pola nosa parte e vender este produto de quilómetro cero aquí neste mercado municipal, que ademais tamén vai a ser un mercado municipal sostible, porque vai con paneis solares, vai a funcionar todo con paneis solares, pero ademais vai a levar un sistema, ou leva un sistema onde a auga da choiva se recolle e se vai a poder usar despois para a limpeza do propio edificio.
a mellora da mobilidade entre o Milladoiro e Bertamiráns, onde se recolle non só un proxecto de mobilidade mediante unha senda peonil e ciclable entre o Milladoiro e Bertamiráns, sino que ademais aí o que tamén se recolle é un proxecto moito máis amplio que van a facer actuacións en zonas patrimoniais, por exemplo, Igrexa de Biduído, na propia Capela da Madalena en Milladoiro e no entorno da Igrexa de Ortoño, porque é por onde vai a pasar esa senda, e tamén se van a facer actuacións medioambientais en Bertamiráns. Pasará pola, bueno, aparte de pasar pola Almendra Central, non rematará aí, senón que seguirá polo Parque do Ameneiral, onde se fará unha actuación no propio Parque do Ameneiral, retirando as especies que non son autóctonas e mantendo as especies que son propias, e rematará na Praza de Chavián, onde se fará unha actuación íntegra de toda a plaza, tanto das pistas como da zona arbolada que hai ali, onde o que se pretenderá será facer unha zona, un refugio climático que se chama hoxendía, que é unha zona verde, unha alameda, podemos definila así de maneira máis clara para todos e todas. O arranxo dos locais municipais do rural, nos, como sabe, unha das nosas preocupacións sempre é que o rural se sinta integrado dentro da zona urbana do Concello e que o Concello, todos, cheguemos ao rural, que non se sintan, bueno, pues como pasou en moitas ocasións, que non se sintan atendidos ou recoñecidos, e, polo tanto, o que queremos facer é arranxar varios dos locais sociais que temos no rural, nas parroquias, tanto climatolóxicamente non, quería dicir, pechándos, adaptándos enerxéticamente para que podan tamén con paneis fotovoltaicos, cambiar suelos, ventanas, calefacción, e que isto sean ademais nun centro de, como son agora, de actuacións que se están facendo ali, que sirvan para que os cidadáns, os veciños e as veciñas do rural non teñan que vir a todo ao Concello, senón que desde ali sexamos os concelleiros e as concelleiras os que vayamos a falar periódicamente e atender as necesidades que teñan, aparte de, bueno, pues que podan facer outras xestións desde ali, pois mismo de centro de saúde, facer xestións telemáticas que podan facelas desde aí. É o que se lle chama agora ampliar e modificar o sistema de gobernanza municipal. E, por último, algo que xa nos quedou fora da LUSI, pero que seguimos traballando el, que é a creación do transporte circular entre o Milladoiro e Bertamiráns e o transporte rural co sistema de baixo demanda. Eses son os 4 proxectos que vamos a levar ao presentar o Plan Edil e os cales xa estamos traballando desde fai unhas semanas, desde que saiu a convocatoria, xa estamos traballando na súa elaboración. Outro dos nosos proxectos estratégicos é o Complexo Deportivo do Milladoiro. Esperamos levar neste pleno xa a aprobación do que é o proxecto e para poder iniciar canto antes neste primeiro semestre a licitación do mesmo. É algo que, bueno, todos e todas saben que a veciñanza do Milladoiro leva anos pedindo, e o complexo deportivo que facemos é un complexo moderno, xa o presentamos no seu momento, amplio, con piscina que ademais se podrá crear novos clubes e novas competicións deportivas no noso concello. O remate e posta a disposición do Centro Multifuncional do Milladoiro. Saben que na última Comisión de Goberno deste ano, Xunta de Goberno, pois aprobamos o inicio da licitación, agora mesmo está xa en proceso de licitación. E, bueno, se todo vai ben e temos máis sorte que tuvemos que a anterior empresa, pois esperamos rematalo xa, nunha cantidade ademais que vai supera o 1 millón de euros, pois rematalo este ano e poñelo xa a disposición pois da mocidade e de todos aqueles sectores que van a formar parte e poder participar dentro deste centro multifuncional. A creación e mellora de máis zona de aparcamento tanto no Milladoiro como Bertamiráns. Xa saben que estamos traballando na creación dun parking soterrado en Milladoiro, non a creación, sino a posta a disposición dunhas plazas que xa existen, que tamén vemos que, bueno, xa se xerou polémica con isto, pero tamén estamos traballando no sistema de beneficio destas plazas, tanto para veciños de Milladoiro que non teñen plazas de aparcamento agora mesmo nos seus edificios, como todo o aparcamento que vayamos a facer tanto en Milladoiro e Bertamiráns vai ser para beneficiar, por un lado, aos veciños, pero para beneficiar, sobre todo, ao comercio e a hostelería do Concello.
Iso é a nosa base fundamental destas plazas de aparcamento que vamos a poñer tanto nun núcleo como no outro. Estamos traballando tamén tanto por un lado no Milladoiro como en Bertamiráns, coa adquisición directa de parcelas por parte do Concello para que podamos preparar e destinar para aparcamento no núcleo. E, por último, algo que tamén é moi importante e que nos marcamos como objetivo o Departamento de Medio Ambiente e de Protección Animal, que é xestión ética de animais, que é a licitación da cancería e lacería de animais, e tamén xestión das colonias felinas que vemos últimamente que dá bastantes problemas, pero que estamos traballando para poñer en marcha todo iso. E estes son os obxectivos deste ano, obxectivos principais, pero, se non quita que sigamos traballando co resto de áreas e co resto de actividades que levamos facendo xa e que se fan de maneira habitual. Nada máis, dicirles ademais que creo que é unha cantidade importante. Lembro-me que o ano pasado, cando facíamos esta mesma valoración na Casa de Cultura de Milladoiro, destacábamos que conseguíramos batir un récord coa cifra de investimento do ano 2023, que era de 7 millóns de euros, e este ano a cifra de investimento é de 7.629.000 euros. Isto pon de manifesto e nos reafirma no que lle dicía antes de que somos un goberno en minoría, pero somos un goberno que traballa. Un goberno que, como dixe xa en algunha ocasión, sudamos a camiseta a diario e as cifras que están aí, 7.600.000 euros. Esta é a cantidade que máis grande que de investimento que se fixo no Concello de Ames, e a fixo este goberno en minoría, que é fruto do traballo diario, do diálogo e do consenso, porque teño que dicir tamén que este goberno en minoría a todo agora non trouxemos ningún punto ao pleno do Concello no que non se irá adiante. E iso é fruto de saber sentarse, de saber falar cos grupos da oposición e de acordar, moitas veces cedendo tamén, porque ao final non só é a base de impoñer, sino que é a base de ceder e de falar. E rematar dicindo que a política, precisamente, sobre todo nos tempos que vivimos, que parece que está un pouco denostada, sobre todo estes que estamos da parte de aquí, que nos dedicamos á política, non pensedes que os xornalistas tamén estades mellor valorados, pero agora mesmo estamos bastante peor valorados os políticos e as políticas. E o noso lema é iso, sentarnos, diálogo, consenso e traballar para os veciños e para as veciñas de Ames. Ese é o noso objetivo principal. Nunca vamos a facer política nin desde o resentimento nin desde o odio. Sempre desde o diálogo e o consenso. Moitas gracias. Creo que foi algo denso e longo, pero segura que queda alguna cousa sin aclarar, co cal, se teñen algunha dúbida, algunha cuestión.